A Pobra presenta un maio cargado de actividades culturais. Coas letras galegas como día estrela, os eventos do mes terán o obxectivo de poñer en valor a nosa lingua. Maio chega a Pobra co Día das Letras Galegas como principal obxectivo. Aínda así, non será a única xornada na que o Concello centre a actividade de promoción lingüística. A área de cultura vende a elaborar un mes cargado de eventos e que ten a posta en valor do galego como principal obxectivo. Bueno, creo que é un mes cargado de actividades culturais coas que queremos celebrar e reivindicar a nosa lingua, non? E tamén, por suposto, a nosa literatura e a nosa identidade. Este ano, as actividades do Maio das Letras pois van dende o día 9 de maio ata o día 30, cunha amplia variedade, como podedes ver no cartaz, de propostas para todos os públicos. Pois teñen exposicións, hai algunha proxección, hai algunha presentación literaria. A programación comezará xa este venres 9 coa inauguración da exposición Da Pobra para o Mundo. Realizada polos alumnos da Escola de Educación Infantil Fernández Varela, pretende amosar a realidade e o día a día do municipio. O alumnado do Fernández Varela vai a inaugurar unha exposición na Casa da Cultura, na de Raquel Soler, que leva por título Da Pobra para o Mundo. Nesta exposición vanse mergullar en algúns aspectos da nosa cultura, do lugar onde vivimos, do noso patrimonio, dos nosos lugares, pero a vez relacionándoos con diferentes países e outras culturas. Con esta idea, o profesorado que quería era que tanto os nenos e as nenas pois aprendan a importancia de coñecer o seu lugar onde viven, ademais de coñecer outros lugares. O 17 de maio, Día das Letras Galegas, o protagonismo será para a música tradicional. Diferentes grupos locais percorrerán as rúas pobrenses cos seus instrumentos para facer resoar o galego por toda a Pobra. As seguintes actividades serán a presentación da curtametraxe Adeus Berta no Teatro Cine Elma e a presentación do libro Cando o mundo é azul de Óscar Reboiras, engañador da última edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. No que imos ter a colaboración dos grupos daqui do Concello, Arrancadeira, Xiada e Eiradela, que van facer démoslle por título Pola Vila de Remudas. Entón van a ambientar as nosas plazas, as nosas rúas, un pouco pola mañá, desde as 12:30 hasta as 2:30. E despois xa nos imos o 23 de maio, que temos aquí no Teatro Elma a estrea galega na Pobra, non? Que é a principal localización da rodaxe da curtametraxe Adeus Berta.